hizo que superásemos un número de empleos que había a tiempo completo antes de que empezara. Bueno, la prioridad era la misma que en los últimos planes, que avanzar los objetivos de desarrollo sustentable. Contamos con un elevado número y también con elevada calidad de festivales de música y artes. O sea, Consejo de Asuntos de Galicia acordó interponer un recurso contra a resolución do Goberno Central respecto á denominación da Ría de Ribadeo. Bueno, saben que hai tempo, estamos non só a Xunta de Galicia, porque hai varias institucións na mesma posición, bueno, nun proceso de defensa do topónimo Ría de Ribadeo, que foi o que se utilizou sempre históricamente para chamar esta ría. No ano 2008, o Instituto Xeográfico Nacional se establecera que a denominación oficial tiña que ser Ría de Ribadeo, a única, ademais, pero, posteriormente, o Goberno Central decidiu, pues, hai poucos meses, tamén, que tería carácter oficial o topónimo Ría do Eo, a proposta de Asturias. Bueno, presentamos varios recursos de carácter administrativo que foron recitados polo Executivo Central, e, polo tanto, o seo que acordamos foi recorrer ante o Tribunal Superior de Justiza de Madrid, que é órgano jurisdicional onde temos, por razón de territorialidade de quen depoñer o recurso, recurrir á decisión do Goberno Central de dar carácter oficial tamén o topónimo Ría do Eo. Bueno, os argumentos jurídicos son varios, por resumir o principal, a Lei 10/2015, que fala do patrimonio cultural inmaterial, pois di que hai que salvagardar este patrimonio cultural inmaterial e, sin ninguna dúbida, o é un topónimo que tiña séculos de antigüedade. A Comisión de Toponimia de Galicia considera que o Estado contradí os informes oficiais do propio Instituto Xeográfico Nacional. Por lo tanto, imos seguir defendendo. Nos toca ahora, despois de ser rexeitados os recursos de carácter administrativo, nos órganos jurisdicionais, a única denominación. Decía ao principio que aquí non estamos solos, ni moito menos, a Diputación de Lugo, a Real Academia Galega, a Universidade de Santiago de Compostela, expertos da Universidade de Santiago de Compostela, o Concello de Ribadeo, o Consello de Cultura Galega, apoyan a Xunta na interposición deste recurso que hoxe decidiu o Consello da Xunta de Galicia.